Que recomendaríades para ir a Fonsagrada? Porque, a ver, unha de dúas. Metes Fonsagrada en Google Maps desde Bertamiráns 2 horas e pico. Xa che como que se che empezan a quitar as ganas, tal. Que realmente incentiva coller o coche, andar 2 horas hasta ali, papar frío? Primeiro de nada, descargar o podcast do Meque Meque e ir Este tío de marketing, ¿no? Para facer camiña, moi ben. Tes tempo a escoitar varios programas, non só un, varios. Este tío é un máquina. Sí, pero non perder, sobre todo cando pasades xa entrades en trámite e as vistas que hai son guapas tamén. Eso, entonces en ese momento apagades o podcast contemplades. Despois tens que levar abrigo, tens que mirar se vai chover ou non. Ou nevar. Contalles as temperaturas que se esperan para este No, ano. pero cambiaron. Ai, De repente, para ben ou para mal? pa mellor. Ai, bueno. Sí, aquí onte miramos o tempo e daban -7 de mínima e -1 de máxima. Xa se me cortou